2008 foi un bo ano para o Club Baloncesto Brogán, que acadou a Copa Príncipe de Asturias. Este ano pode repetilo, pero faríao na casa. Albergar por primeira vez na historia, despois de 26 anos, esta Copa Princesa, pois desde logo, unha oportunidade moi grande para que os afeccionados pois disfruten de bo deporte. Non? Concello de Deputación de Lugo apoian a cita que espera converter a cidade en capital do baloncesto o 3 de febreiro. A colaboración tradúcese por unha serie de, de melloras para adaptarnos ás eh, condicións, sobre todo do pazo, e eh, algúnas pequenas eh, reparacións de vestiarios, así como de accesos. Tambén a zona exterior eh, xa se veu reparando últimamente. Nos vamos a colaborar con todo o que podamos co club nesta organización deste evento. En primer lugar, pues, todo o tema de seguridade, de ordenación do tráfico e demais estábamos en todas as actividades lúdicas paralelas que van a organizar, pois pues, van ter a nosa colaboración e, bueno, en ese sentido, pois pues, estamos a súa disposición. Un encontro onde a Marea Celeste poderá desfrutar non só do deporte, de da Copa vamos a intentar hacer unha serie de eventos, unha serie de actividades para os niños, lúdicas, que haya unha carpa con, con unha zona de fan club. O sea, queremos que esa tarde del sábado 3 de febrero, desde as 4 h media a 5 la a xente se, se acerque ao pazo e aprovechando pues, un partido para o cesto, pues, tenga unha fiesta familiar. Unha oportunidade para chegarse un pouco máis ao objetivo final a ACB.